Ei, boas a todos, loreiros e loreiras. Estamos aquí en un novo vídeo tutorial no que vos vamos a enseñar a facer as seguintes medicións correctamente. Os pasos que vamos a seguir son os seguintes. Primeiro, enseñaremos a facer un uso básico de un polímetro. Logo, seguiremos ensinando a medir resistencias. Acabaremos ensinando como medir a tensión continua. O primeiro que necesitaremos é un polímetro. Tendo o polímetro, dispoñemos a conectar os cables que veñen sueltos, un vermello e outro negro. Neste primeiro caso queremos medir unha resistencia, así que colocaremosla na escala correspondente e colocaremos os cables nas esquiñas da resistencia do polímetro. Neste seguinte caso mediremos unha tensión continua, así que colleremos unha pila de petaca de 4,5 voltios e colocaremos o polímetro en voltios. Conectaremos os cables nas botillas da pila mostrándonos así canto voltaxe ten. No caso de que fora un circuito, teríamos que medir a súa voltaxe collendo dúas resistencias e medindo en elas. E bueno, isto é todo en este tutorial. Xa sabedes, dadelle a like, favoritos e compartidos con vosos amigos nas redes sociais e ata o seguinte vídeo, loreiros.